Decenas de veciños de Chapela, no concello de Redondela, levan meses sen dormir por mor do ruído das obras que o Adif está a realizar na liña ferroviaria. Aseguran que todas as noites conviven co ruído da maquinaria pesada e das perforadoras. Denuncian tamén movementos de terra por mor das vibracións. Así pasa a noite na zona do Cubillón, en Chapela. Os inquilinos das vivendas máis próximas ás vías do tren levan meses sofrindo os ruídos nocturnos das obras para a construcción dun apeadoiro. Hay días que duermo 2 horas, entonces yo llego a clase, prácticamente me quedo dormido en clase, no puedes atender, no puedes llevar una vida normal con esto. Por las noches es un estruendo, vibran las paredes, el suelo, cuando piensas que acabó, de repente vuelven a pasar por la zona, entonces el ruido constante. Dende as 12 da noite ás 6 da mañán, a xente non pode descansar, e non pode ao día seguinte nin ir a traballar, nin estudar. Isto é unha cousa absolutamente insufrible. Levamos meses con estas obras e non comprendemos que se fagan deste xeito. Os ruídos súmanse ás vibracións debido aos movementos de terra. Incluso se llegaron a caer ladrillos de la ventana un domingo a las 7 de la mañana debido a la alta vibración y los decibelios que están muy por encima. Los vecinos vivimos sometidos a un estrés increíble, que trabajamos, madrugamos y nos tenemos que ir a nuestras funciones, que son de también responsabilidad, y no vamos con la cabeza en su sitio. Non é 5 minutos, sino é casi toda a noite, dende o que é a ponte que vais a Laredo ata a Cubillóns. Desde asociacións a trasladaron as queixas ao Concello de Redondela e a Policía Local, sen que, polo momento, haxa resultados. Fuximos estudios de acústicos de noite que dan unha barbaridade moi por riba da legalidade. Defenden a construcción da nova infraestructura, pero reclaman que os traballos se executen de forma compatible co seu descanso e respetando a súa calidade de vida.